Bueno, boas tardes. Benvidos. Antes de nada quería decir o seguinte, que como sabedes todos, hoxe pola mediodía faleceu o conselleiro de Facenda da Xunta de Galicia. Quería dar, en nome creo que desta corporación, transmitir á familia o goberno da Xunta o pésame por parte, creo que da nosa desta corporación. Creo que ten suficientes medios como para poder, por parte deste Concello, mostrar as nosas condolencias a familia de Valeriano Gómez. Nada máis. Entón agora damos paso a este pleno convocado pleno extraordinario convocado para o día de hoxe con seguinte punto da orde do día: conta xeral da entidade local Concello de Boqueixón correspondente ao exercicio 2020. O 8 de xullo de 2021, por resolución da alcaldía, aprobouse a liquidación do orzamento do ano 2020. Incouse expediente para aprobar a conta xeral e o 25 de agosto de 2021 obtuvo o ditame favorable da Comisión Especial de Contas á aprobación da conta xeral correspondente ao exercicio económico do ano 2020. Estivo exposta ao público no 2 de setembro de 2021 por un prazo de 15 días hábiles con data 30 de setembro expediuse a certificación da Secretaría de Intervención sobre a exposición pública referida á existencia ou non de alegacións á dita conta xeral. Proponse o seguinte acordo ao pleno deste Concello: aprobar a conta xeral da entidade local Concello de Boqueixón integrada pola conta da entidade correspondente ao ano 2020, composta polos seguintes estados e contas anuais: balance, conta de resultado económico patrimonial, estado de cambio do patrimonio neto, estado de fluxos de efectivo, estado de liquidación do orzamento e demais estados complementarios, memoria coa desegregación que establece a orden do 20 de setembro de 2013 pola que se aproba a instrucción do modelo normal de contabilidade local e coas explicacións e comentarios máis salientables dos feitos contables, financeiros e patrimoniais que aconteceron ao longo do ano 2020. Segundo, remitir a conta xeral ao Tribunal de Contas e ao Consello de Contas de Galicia antes do 15 de outubro, data prevista no artigo 223 do texto refundido da lei de tantas que lei é esta? Da lei reguladora de facendas locais. Entón, procedemos entonces a debatir o que é esta conta xeral e doi se dar a palabra ao portavoz do grupo de veciños de Boqueixón. Ben, boa tarde, escoitas. Sí. Se podedes apagar os micros, porque me escrito rebotado. Como máximo. Ben, eu antes de empezar, en nome do Grupo Municipal de Veciños, sumámonos ao pésame polo falecemento do conselleiro de Facenda Valeriano Martínez e queremos trasladar, pois, bueno, as nosas condolencias tanto á familia como, por suposto, ao Partido Popular e, en especial, ao Grupo Popular do Concello de Boqueixón. En primeiro lugar. Ben, e en canto á conta xeral, dicir que nos costa facer un debate toda vez que na vertente política parece que a exposición que fai o grupo de veciños molesta ao equipo contable encargada de elaborarla. E na vertente política, porque ese mesmo equipo técnico non acredita que detrás dos datos económicos están as políticas que se están a desenvolver nunha administración. Mas a pesar de que resulta certamente frustrante o debate da conta xeral, posto que parece un anatema, unha cuestión de fe, como podemos ver na última comisión de contas, como as mulleres e homes do Grupo Municipal de Veciños non acreditamos nos dogmas de fe, imos tentar igual facer un brevísimo repaso esta conta, que vamos a empezar
por un breve repaso na súa vertente técnico-contable. Dicir que para a exposición que facemos hoxe, igual que a que fixemos na Comisión de Contas, tentamos facer unha liquidación cos datos que nos facilitou o Concello. É dicir, coa relación de pagos facilitadas, coa relación de ingresos, cos movimentos en multiplicación, tamén cos ingresos do ano 2021 con cargo ao orzamento do 2020 que se nos facilitaron, polo aparecer non existen pagos realizados no ano 2021 correspondentes ao exercicio do 2020, tiramos unha serie de conclusións que paso a relatarles moi brevemente. A partida 135.213, que é a de Protección Civil, Maquinarias, Instalacións e Utillaxe, arróxanos uns datos superior ao liquidado. É dicir, se miramos a relación de pagos, os multiplicativos e máis o do 2021, salen os 4.723,35 euros fronte aos 4.764,65 que están na liquidación da conta. Na partida 1621.130, que é a referida á recollida de residuos, retribucións básicas, non se contabilizan as nóminas de xaneiro e decembro de Eugenio Fernández Vieites, contabilizando estas na partida 1621.143. Non ten unha implicación porque existen as bolsas de vinculación, pero o traballador non cambiou en ningún momento o seu estatus laboral, polo tanto, ou é laboral fixo ou é outro personal, pero as dúas cousas a vez non pode ser en meses alternos. Por outro lado, o salario do traballador rodeiro tato aparece en varias partidas orzamentarias, aparecen máis de unha. Na partida 170.227.99, se me queren interrompir por algunha imprecisión que poida estar dando, pois interrúmpanme e paro, para que non sea tan aburrido. Na partida 170.227.99 están contabilizadas, segundo a relación de pagos, 3 facturas, que son unha de Maipe Salud do 30 de 4 do 2020 por importe de 960 euros, ou outra do 19 de 10 do 2020, que é do Servicio de Formación Galego por importe de 10.420 con 12 euros, e outra do mismo día 19 de 2020 da mesma empresa, Servicio de Formación Galego, por importe de 2.337,60 euros. En total, estas tres facturas na relación de pagos suman 13.717,72 euros, cando na liquidación aparecen 12.757,72, e na relación de pagos está clarísimamente a súa partida. Segundo a relación de pagamentos, a partida 231.143, acción social, outro personal, suma 172.844,93 euros, cando se liquidan 172.905,47 euros. Na relación de pagos, na partida 231.212,00, se non apagan os micros, vou lear, non sei o que digo. Aquí temos os micros todos apagados, Pois en algún... Ahora está ben, perfecto. Na relación, como decía, na partida 231.212, que é a que é de edificios e outras construcións, temos unha factura contabilizada por importe de 600, de relación de pagos, de 667,30 euros, en concreto unha factura de Botana Granja Manuel, cando se liquida, aparecen os multiplicativos por importe de 132,60. É dicir, na relación de pagos aparece non como a multiplicación, sino cargado a factura completa a conta 231.143 e, sin embargo, liquidanse 132,60. Na partida 334.143, promoción cultural, outro persoal, non está incluída a nómina de xullo de Villaverde Núñez Pascual. Na partida 334.160, promoción cultural, seguridade social, falta a seguridade social do mes de xullo. O sea, falta na anterior a nómina de xullo e a seguridade social de xullo. Na partida 334.226,09, promoción cultural, actividades culturais e deportivas, están incluídas dúas facturas dos servicios de prevención en promoción cultural. Na partida 334.226,99, promoción cultural, outros restos diversos, está unha factura da carnicería que supoñemos que se debería contabilizar na escola infantil.
porque en actividades culturais e deportivas, bueno, todo pode ser, pero temos que non. Na partida 341.130, promoción e fomento do deporte, faltan as nóminas de Ricardo correspondentes aos meses de abril e outubro. E estas nóminas aparecen na conta 341.143, é dicir, ou é personal laboral ou é outro personal, pero as dúas cousas saben, segundo, dependendo dos meses, non pode ser. Na partida 912.160, órganos de goberno, seguridade social, hai incluídos recibos das seguridades sociales que ten que corresponder a outros programas, porque esta partida son dos órganos de goberno, é dicir, as tres adicacións exclusivas, e hai un recibo do 31/12 de 2020 por importe de 424,98, que por cantidade non corresponde a ningún dos tres. Do 28 de febreiro de 2020 hai outro de 234,44, e o 28 do 2 de 2020 hai outro por importe de 203,28. Isto sí é máis grave porque se estes recibos non son do grupo de programa 9, entonces estamos facendo unha transferencia entre créditos entre grupos de programa que non está permitida pola lei. O 30 do 12 de 2020 pagos non orzamentarios, pendentes de aplicación orzamentaria, por importe de 172.124,94 euros. É unha cantidade, e esta cantidade, ao noso ver, debería vir reflexado ou ben na memoria ou ben no informe de intervención. O que non se pode decir é que non existe reconhecemento extrajudicial de créditos e deixar partidas pendentes de contabilizar, porque tampouco está permitido. É un caso excepcional. Como dixemos na Comisión de Contas, despois tamén vemos que existen pagos por exemplo, de Sogama correspondentes ao mes de novembro e decembro de 2019, aplicados no ano 2020, por lo tanto estamos rasando o principio de anualidade do propio da conta xeral. Hai facturas de montaxes eléctricos Manuel Fernández de xuño, xullo, agosto, setembro, etc. do 2019 cargados no orzamento do 2020, por lo tanto estamos nos cargando outra vez o principio de anualidade. No caso do Estudio Técnico Galego, habilitamos 18 facturas de mensualidades, é dicir, hai 6 polo menos que son de anos anteriores. No caso do alumeado público, pois tamén localizamos facturas correspondentes ao ano 2019 que están aplicados ao ano 2020, pero bueno, este é unha tónica xeral de todos os anos. E decir tamén, tres cousiñas por último en canto á vertente técnica, que ao non realizarse amortizacións, todo o apartado referido ao balance non ten sentido económico, así tanto o balance como o estado de cambios do patrimonio neto non reflexan a imaxe en fiat, rompéndose tamén un principio básico que está recollido na propia memoria e que non se cumple. No informe da Secretaría, como tamén dixemos, non se inclúen as transferencias correntes, polo que a cifra de aforro bruto como o aforro neto non está ben calculada porque faltan as transferencias correntes polo lado de gastos. E decir por último que a conta xeral fórmase tamén fora do plazo establecido polo texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. É dicir, se facemos un relatorio destas cuestións plantexadas que sometemos a un mellor criterio, que é o noso, pero se isto é así, non se cumple ningún dos principios básicos contables recollidos no plan de contabilidade do sector público, ni tampouco nos recollidos na memoria desta conta. Teño por aquí apuntado tamén pois as grandes cifras da conta, as que teñen sentido, as que non teñen sentido lóxicamente non. Si é verdad que é unha conta que arrocha, pois, por exemplo, un remanente de tesorería positivo e que se incrementa un 16% con respecto ao ano anterior. E facemos a crítica despois da xestión indirecta e pasamos directamente a vertente política, que tampouco vamos a facer grandes como podría decir, grandes titulares, porque
vamos a remitirnos ao que xa temos dito nos 2 últimos anos. O que sí que nos chama grandemente a atención é que esta conta se refire ao ano 2020, donde se sufriu unha pandemia, donde o mundo cambiou. E non hai que cambiar ao mundo fora como un concepto abstracto. O meu mundo personal cambiou neste ano. Estuvemos casi 3 meses encerrados na casa. E despois de todo isto, dunha paralización brutal da actividade económica, se repasamos a conta deste ano, o Concello de Boqueixón parece que todo sigue igual, que seguimos no 2019 ou no 2018. Por lo tanto, aparte de facer pois as críticas que facemos sempre da xestión ineficaz, da xestión indirecta do Concello, das prestadicacións exclusivas, etc., o que sí que nos parece raro é que unha administración como o Concello de Boqueixón, que ten 4.300 habitantes, non sexa capaz de reaccionar rápido a unha situación como esta. Despois que aí xa a Administración Xeral do Estado da Xunta de Galicia tarda en reaccionar, pero unha administración como a Boqueixón debería reaccionar inmediatamente. E a vista desto, pois vemos, non existe unha política fiscal, o sea, de ingresos, realmente que intentar axudar, pois, por exemplo, a xente que estuvo 4 ou 5 meses pechada na casa. Non, en canto a subvencións, a xente non existe. Eu sei que non se me vai a contestar a nada do que temos dito. Si é verdad que a intervención do portavoz do Grupo Popular suele ser moi interesante porque nos vai arroxar datos de kilómetros de pista, de kilómetros de pista arranxado, de número de farolas tal, de número atendidos de asistencia social, vai nos arroxar unha serie de datos que a mí me parecen moi interesantes. Pero o que quero deixar, o que queremos deixar claro nesta intervención é que nunha situación como a producida no 2020 non podemos presentar unha conta xeral salvo a compra de algún desinfectante con mascarillas que sí que existe aquí e que non hai nada máis e non pode ser igual a unha conta anterior. E non estamos falando de axudas de emerxencia social. O que intentamos é de que a xente non chegue a emerxencia social. E existe unha certas precariedades que as vemos ao noso redor que o Concello de Boqueixón podería claramente darlle solución e polo menos no ano 2020 non o fixo. Cando estamos falando dun cambio e dunha situación totalmente calamitosa no mes de marzo. O sea, 9 meses que hai do ano e non hai ningún tipo de reacción. Parece-nos realmente lamentable. Que en relación aos datos técnicos, pois vamos a agardarnos a reserva, vamos a votar en contra da conta xeral e vamos a reservarnos o dereito de impugnar esta conta xeral porque comprendemos que desde o punto de vista técnico non se cumple ningún dos principios reguladores da contabilidade pública expresada na propia conta xeral. Moitas gracias. Gracias, Xavier. Ten a palabra o portavoz do Grupo de Goberno. Sí, escoitaseme ahora. Moi ben, boas tardes. En primeiro lugar, pois, quero lle agradecer a Xavier a exhaustiva análisis que fixo da conta xeral, analizando por partida hasta o punto de chegar a facer outra conta xeral, hasta o punto de chegar a facer outra contabilidade, non? Nós, como xa dixen na Comisión Especial de Contas, non imos a entrar a debatir, nin imos a entrar a cuestionar o método de elaboración da conta xeral. Nin o alcalde, nin os concelleiros son os que fan a contabilidade do Concello.
nin o alcalde nin os concelleiros son os que elaboran a conta xeral. Como xa se ten dito en outras ocasións, isto é un documento técnico que provén do peche contable ou que ven a indicarnos cal é o estado económico financiero e orzamentario do Concello a 31 de decembro do ano 2020. Aquí hai unha serie de profesionais que levan máis de 20 anos ou 30 anos en algún caso pois facendo a contabilidade do Concello e de outros concellos, facendo contas xerais, presentándoas, auditándoas, presentándoas aos organismos pertinentes, e non seremos nós quen cuestionemos a súa maneira de traballar. Por lo tanto, a todo ese cuestionamento que fixo Xavier con respecto ás deficiencias que hai na elaboración da contabilidade, por lo tanto, na elaboración da conta xeral, nós non temos nada que debatir nin que rebatir. É dicir, hai aquí profesionales de sobrada experiencia que fan o seu traballo e, como decía tamén Xavier ao principio, é un dogma de fe e nós temos fe no traballo destes profesionais. Seguramente haxa algún error na contabilidade, eso evidentemente non o vamos a discutir, pero estou seguro de que todos os errores ou todas as deficiencias que poida haber na contabilidade ou todos aqueles posibles errores que Xavier di que hai, pois terán a súa explicación. Por lo tanto, pola nosa parte, imos a votar favorablemente a elaboración ou a aprobación desta conta xeral. Con respecto á vertente política da que falaba, bueno, non te preocupes, Xavier, que eu non che vou falar nin de farolas, nin de pistas, nin de esas cousas, porque eso xa creo que non procede neste debate, insisto, isto é debería ser un procedimento de trámite, porque é a votación dun documento técnico, pero cando os números da conta xeral e os números da contabilidade do Concello e as contas do Concello pois nos últimos anos veñen arroxando os datos que arroxan de resultado orzamentario positivo e remanente de tesorería positivo e deuda bancaria cero, é dicir, o Concello de Boqueixón a día de hoxe débelle 0 euros aos bancos, é dicir, os veciños de Boqueixón a nivel institucional e a nivel administrativo débenlle 0 euros aos bancos a través da administración que os xestiona, que non é un feito moi habitual. Recordará vostede que aquí chegamos a deber, ou que este Concello chegou a deber 1.800.000 euros aos bancos, pois será que nos últimos anos estiveron facendo as cousas ben. Evidentemente xa sabemos que vostedes non comparten esa opinión e teñen a súa postura. E con respecto á crisis que vivimos ou que estamos a vivir no ano 20, teña vostede por seguro que desde aquí se fixeron todos os esforzos posibles en atender todas as deficiencias e todos os imprevistos e todos os problemas que lle foron xurdindo aos veciños de Boqueixón e que seguimos traballando, estamos traballando en forma de axudas e de rebaixas de impostos para paliar todos aqueles efectos negativos que a crisis COVID-19 provocou na economía dos veciños de Boqueixón. É moi discutible tamén yo digo, que todas as empresas estén pasando por dificultades. E iso debería vostede darse unha volta polo Concello para ver que realmente non é así. De momento non teño nada máis que engadir. Ten turno si ten de réplica o portavoz de veciños. Ben pouco que dicir porque, como xa me imaginaba, pois a conta desde o punto de vista un anatema e podo decir calquera cousa que non me van a contestar nada a nadie, entonces porque vou a tal. E desde o punto de vista político, maldito aquel día que acuñei no Concello aquilo de débeda bancaria en relación á débeda xeral, porque me considero, debeu ser a única cousa que teño dito nos últimos 20 anos que colleron ostra, pero literalmente.
porque o repiten, é un mantra, non? E en canto a que este Concello chegou a deber con 8 millóns de euros aos bancos, bueno, foi porque o xestionaron mal, xestionaron outros antes, foron os mesmos, ou senón, co mesmo colar casi. En canto aos que se están a facer para atender as necesidades no ano 2020, pode ser que haxa algún esforzo, pero desde o punto de vista quantitativo e a conta xeral, realmente na conta non se ve. E en canto a que estamos traballando na baixada de impostos, a mí non me fai gracia tampouco da baixada de impostos, pero tampouco a vexo en Boqueixón. Igual nos próximos meses levamos unha sorpresa e recoñecerémolo. Por último, pois que, como decía ao principio, acabo exactamente co mismo, resulta realmente frustrante facer unha exposición ou unha crítica non ten por que ser sempre ou destructiva ou negativa, sino unha crítica para enriquecer o debate da conta xeral. Realmente, xa yo digo, despois de moitos anos contando, é frustrante. Pero, estamos afeitos e continuamos na loita. Xa, portavoz de veciños, eu creo que cando estamos a debatir unha conta como é esta conta xeral, sabes que o Concello ten un interventor, ten un secretaria, ten un tesorero, que son os que se encargan de levar a cabo a súa labor. Entendo que supoño que o farán como mellor saben ou como mellor todo. Realmente non vai a ser os números que se refliten toda a documentación son os que saen realmente do seu traballo. Non creemos que meter un gasto ou unha factura en distinta conta por según hai disponibilidade ou non presupostaria, pois ao mellor pode ser que varíen conforme tu veches dicindo ti de determinadas partidas de determinados importes, pero realmente o que é os gastos en sí están todos reflexados e todos refletidos en todos os apuntes que se fan na contabilidade. Aquí non se está nin agochando nin tratando de escaquear gasto por un lado ou por outro, realmente está todo refletido e perfectamente justificado en todos por iso, se houvese algo que digamos que é encargado para que facer variar un pouco os números, e conforme se pasa todos os datos, todas as facturas, todos os movimentos que se fan aquí no Concello, sabes que non hai nada, non se pode ocultar nada. Entón, realmente, creemos que pode ser que ti consideres que determinadas partidas poden ser aquí ou un determinado punto, pero realmente o que é o reflexo de toda a contabilidade está perfectamente visible nos datos e nos números que se presentaron a aprobación tanto cando se fixo a Comisión de Contas como agora neste momento da conta da aprobación da conta xeral. Entón, creemos que realmente non hai as críticas, eu entendo máis as túas críticas a nivel político que non as críticas a nivel de xestión, a nivel de contabilidade, porque a nivel de xestión contable os números son en base a todos os datos que están aí, que son táctiles, que se poden tocar. A mellor que vamos a discrepar no nivel político de decir, pois eu considero que estes gastos deben ir por aquí e non por aquí, eso xa estamos falando de outro tema. Xa é un debate político máis que un debate técnico de se a conta xeral está ben ou non está ben elaborada. Entón creo que deberíamos ahora mesmo o grupo de goberno vai a votar a favor desta conta xeral, pero sin menoscabo da que as diferencias que podamos ter nós a nivel de grupos, si os gastos están ben feitos ou non están feitos, se deberíase dedicar por un lado ou por outro, eso sí que realmente é o debate en sí, que é o debate en serio que se debe tratar de facer, pero non, a mellor posiblemente sería mellor facelo
no próximo debate que vamos a ter debate de presupostos ou de orzamentos, e o que é a conta xeral en sí realmente os números están feitos, están asentados nunha contabilidade, a contabilidade reflite a realidade do Concello, e creo que por eso vamos a votar a favor desta conta xeral. Entón, tes algunha que tomar a palabra ou procedemos á votación? Sí, tuvemos o 25 de agosto, tuvemos unha conta xeral onde fixemos dos temas principais, non? De que o informe de intervención estaba mal redactado pola... E estamos estou mirando a data, a 6 de outubro, e tampouco nadie nos dixo nada, ni se te ten razón, non atendes. O sea, e exponemos tamén de unha serie de facturas do 2019 que se están pagando no 2020 dun xeito regular, entre aspas, regular, porque se meten e punto, e non se nos di nada, non? Entonces, é que lle vexo hasta pouco sentido de tomar unha conta xeral. Deberían remitila aos servicios técnicos e punto, porque se realmente non hai resposta a nada, non sei cal, o único que nos queda é facer unha impugnación, e que non temos outra. A ver, vamos a ver, eu o que non vou fazer é coller a contabilidade e poñerme detrás do tesoreo, do contable, e revisar todos a cada un dos apuntes que fai de se están ou non están. Mira, isto non é aquí, que isto é aquí, o que eso sí que creo que non pode facer nadie. Ti, cando un fai a contabilidade, sabe, ti faz como eu, metemos moitas facturas nun ordenador, nun programa de contabilidade, e ti, mira, isto ten que ir aquí, ou ten que ir aquí, ou ten que ir ti, se tu veses unha persona ao teu cargo do que fai a conta, vas a estar encima desa persona buscando se fixo ou non fixo, ou deixou de facer ben, meteu ben un apunte, non meteu ben un apunte. Con 3, 4, 5, 20 facturas pode facer, pero por un mollón de facturas que temos aquí no Concello non vas a andar revisando todos eses puntos. Con mellor, pois, se esas consideracións que ti ves na contabilidade, posiblemente sería mellor que trataras directamente antes de cerrar a conta xeral cos técnicos, ou sea, que as persoas que fan esa conta xeral. Mira, eu considero que isto non é así ou así, pois todos sería o momento de debatiras, non cando está realmente, ou cando está ahora a conta xeral xa para aprobar. Eu fago encantado, non ten ningún problema, pero é que É que o tempo ten que partir do grupo de goberno, e que deixamos dúas cuestións moi clariñas. Agosto non tuvemos resposta, entón é que tampouco hai interés. O sea, se realmente pasades do que decimos, con que cara vou ao Concello a discutir, con quen? Co secretario, co tesorero, é que tampouco sei con quen. Home, pois eu considero que esas dúdas... Non estamos en contra de ninguén, non estamos en contra de ningún dos traballadores. Escoita, pero eu considero que esas dúbidas ou esas intercambios de opinión non me refiro xa a nivel de outras consideracións, senón a nivel de se isto está ben aquí ou debería ir noutra partida, realmente non é conmigo ou con José onde deberías, pois mira, a ver, consideramos que estas facturas deberían estar contabilizadas aquí, bueno, pois sería cosa de facer con tesorero ou con interventor, a ver, realmente, eso está ben así, non está ben, onde deberían ir, pois eso sería a mellor unha forma de conseguir, de tratar de aclarar esas diferencias que temos de opinión en canto a contabilidade do Concello. Bueno, entón, como neso sabes que aquí nadie a ningún do grupo de veciños se puxo ningún obstáculo para preguntar, para mirar, para ver o que se fai ou o que poden ver na contabilidade do Concello. Entón,
se eso sigue así aberto, pois cando poidades ou cando queirades, calquera consideración que creas que deberías preguntar e que ninguna que non tes de acordo, pois falas con eles, que eso sabes que están aquí a disposición, igual que están a disposición dos membros do equipo de goberno, tamén están a disposición dos membros do grupo de veciños. Eso son traballadores do Concello, non son traballadores do alcalde, son traballadores do Concello. Entón, están para responder a calquera dúbida que se poida plantear por parte de calquera grupo. Bueno, entón, procedemos entonces á votación. Votos a favor desta conta xeral? 7 por aquí. Votos en contra? Está a imaxe conxelada. Decide todo se queredes sí, no, ou en contra. En contra. Xavier, Sí. oídesme. Aparece a imaxe vosa conxelada, entón non sabemos se moveste a mão, se para que sí, que non, entón é mellor que digades. En contra. Vale. Ángela. En contra. Carmen Soutollo. Encendo o micro. Ahora, en contra. Iván Eirís. En contra. Bueno, pois 4 votos aprobas entonces a conta xeral con 7 votos a favor do grupo de goberno do PP e 4 en contra do grupo de veciños. Agradecese a presencia neste pleno ata o próximo día. Unha última cuestión, Dígame. xa para o próximo pleno, despois destes dous últimos que é realmente odioso falar desde aquí, intentaremos polo menos algún de nós acercarnos ao salón de plenos para retomar un pouco o contacto. Estamos en niveis pandémicos baixos. Ojalá que podamos estar todos aquí outra vez o próximo pleno, vale? Por menos o portavoz e algún máis se quere achegarse por aquí, vale? Venga. Boa tarde. Boa tarde. Boa noite.